Ben, queridos amigos e amigas de Terra de Outes, quero agradecer non a vosa presencia aquí hoxe, materialmente imposible polos acontecementos que estamos a sufrir, pero si vos vou agradecer a vosa atención, a pantalla pola que vos teño que presentar a nova revista de Terra de Outes. Aos que a facemos, gustaríanos que fora como sempre, despois dunha comilona, ou dos pinchos e os viños, despois de algún acto, como fixemos en unha ocasión. Non pode ser, pero si podemos recrear un pouco o ambiente festivo. Dadeslle por un momento a stop, parades, a non e ides buscar unha cervexa, ou o que vos apetece. Ou as aceitunas, ou xamón, se é posible. E así, poñémonos en ambiente. Ben, agora que estades de novo a play, eu vou que teñen as grabacións. E vamos con a nova revista. O número 50. Un número para nós moi especial. Chegar a 50 é todo un acontecemento para nós. Por iso quixemos facer un número especial. Empezando pola portada, que lle pedimos a Alfonso Costa. Alfonso Costa é un dos pintores galegos máis importantes da actualidade. E xa nos obsequiara con un par de colaboracións no pasado, si recordades. O retrato de Añón, que nos fixera para a nosa revista número 21, con ocasión do bicentenario do poeta. E máis tamén o cartel para os encontros de embarcacións tradicionais que a nosa asociación organizara no Freixo no 2013. E de novo agasallounos con unha obra de arte. Esta. Un navío surcando os mares. Para min se trata de unha evocación do pasado de Outes, donde se construían navíos de todas as dimensións que surcaron todos os mares. Pero tamén pode ser, ou quero verlo así, unha alusión á propia singladura da nosa asociación, a través do tempo. E na reguladura da nave, o número 50, que dá número á nosa revista, a esta revista. Un 50 cuxo cero é unha alusión, penso eu, ao petroglifo do Freixo. Por lo tanto, unha alusión á nosa historia, á nosa cultura, da cal a nosa asociación fai bandeira. E tras a portada, veñen 39 páxinas máis, 40 en total. Hasta ahora nunca nos atreveramos con un número semellante de páxinas. 16 máis das que habitualmente poñemos en cada revista. En algunha ocasión fixéramos 28, algúns especiales, como ese que vos acabo de enseñar de número 21. O máximo que fixéramos foron 32, cando o número 40, cando sacamos o número 40, que era o 10º aniversario da revista. Bueno, 40 páxinas, desde logo hai moito que encher. Fai falta un gran despliegue intelectual que os que facemos a revista, o sitio de redacción, distamos moito de dispoñer. O que si dispoñemos é un gran número de colaboradores. Gracias a eles, pois, ousamos facer as 40 páxinas. Ese era o plan e conseguimos. Vamos ver unha por unha. A páxina 2 está destinada, como sempre, ao editorial, do que se encargou en esta ocasión o noso editor, ainda que
non no firme, e en el fai un repaso á revista, aos 12 anos de existencia da revista. Na mesma páxina vai o meu dicionario xeográfico, que, como sabedes, os que acostumades a lelo, se trata de xeografías imaginarias e unha definición de carácter case escatolóxico. A páxina seguinte é un escaparate das actividades que facemos, das que xa fixemos ou as que pensamos facer. En este caso, a asamblea anual que tivo lugar en xaneiro, onde presentamos a revista anterior, e a conmemoración do Día Internacional da Muller, 7 de marzo, fixémola, con Pili San Pedro, que nos falou de Concepción Arenal, unha das precursoras do feminismo. E van tamén aquí os actos que pensamos facer no futuro. Si é posible, a ver o que pasa. O 16 de maio, Aurora Barco virá a presentar aquí o seu libro de As Precursoras, as mulleres que acompañaron o nacemento da xeneración Nós e o galeguismo. As páxinas 4 e 5 son sempre de historia e corren a cargo de Xan García, que desde hai anos ven publicando o catastro de Ensenada de mediados do século XVIII referido ao Concello de Outes. O Concello actual, naquela época, non existía como hoxe é, sino que as distintas parroquias que acompañan o seu Concello se repartían entre distintas jurisdiccións. Se levan uns cuantos números, este é o 14, referíndose á jurisdicción de Muros, que incluía as parroquias de Tarás, Valadares e San Lourenzo, as que se refire aquí. As dúas seguintes páxinas son tamén de historia. Encargouse delas Mingucho Campos. E, a pesar de que a temática é máis actual, refírese a un dos asteleiros de construcción naval de Outes. A sección podemos dicir que é de arqueoloxía. O historiador gustaría chamarlle arqueoloxía industrial, aquela que abarca os alicerces do desenvolvemento industrial. No caso concreto do taller de Ríos do Freixo. Logo eu fixen, as páxinas seguintes, un capítulo de arte. 2 páxinas dedicadas á Igrexa de Santa María de Entines, que este ano cumpre 300 anos, 3 séculos de existencia. E aí escribo un pouco a igrexa, por dentro e por fora, cos seus retábulos e esculturas. Nas páxinas 10 e 11, Paz González contanos a súa viaxe a Cabo de Gata. Cabo de Gata está en Almería. Non é precisamente un verxel de xardíns e mananciais. Ben todo o contrario. É unha paisaxe árida, casi lunar. Sin embargo, ten un gran atractivo. Ese territorio volcánico único fan del un lugar digno de visitar, polo insólito que é. As páxinas seguintes son de Alba Calo, que empezou a escribir para nós como portavoz da Asociación Xuvenil Arestora. Xa fai tempo que non ten actividade, pero ela sigue escribindo para nós esta sección xuvenil. E nesta ocasión ofrece para a mocidade unha serie de recomendacións moi útiles para os estudantes que se vayan de Erasmus a algún país europeo. Páxinas 14 e 15 estaban planeadas para que Xesús Mato, o responsable da sección marítima de Terra de Outes, abordara a actividade coas nosas embarcacións tradicionais. Posto que
esta situación excepcional que estamos vivindo o paralizou todo. Entonces, as actividades que estaban planeadas ao principio de ano, de actividades con escolares de Outes, de Muros, de Porto do Son, de Boiro, non se puderon realizar. Mesmo a participación no Festival Marítimo de Pasaia, o curso de navegación tradicional, que normalmente empeza en maio, creemos que non van ser posibles. De maneira que non tiña moito que contar, salvo a posta en marcha de dúas novas embarcacións tradicionais que xa dispoñemos. Xa están reparadas, xa teñen o seu velame, xa navegan. Son dúas dornas que nos ofreceron no ano pasado, que reparamos coa axuda da Diputación, e xa están disponibles para navegar en elas. Son as dornas Albán e Ría de Outes, que estén desde aquí fotografiadas. E nunha noutra colocaron os responsables da sección mariñeira o noso logotipo, ao meu entender, bastante enano. E como Jesús Mato só pudo encher unha páxina con isto, a outra tuvomosla que encher con unha noticia de un premio que recibiu un dos nosos socios, o premio Valentín Paz Andrade a Adrián Dios pola súa tese doutoral. Síguelle dúas páxinas de Saúde Galizando, nas que o doutor José Dios aborda esta epidemia de coronavirus que nos está sacudindo, e máis como o goberno galego se enfrentou a ela. Sinala acusadoramente José Dios a Feijóo e a súa política de recortes e os seus consellos de sanidade, tanto actual como anterior Rocío Mosquera, como responsables de que a pandemia causou tantos estragos. Porque durante anos, di José Dios, estiveron enchendo de diñeiro a sanidade privada a costa de recursos para a sanidade pública. E iso fixo que se colapsaron en moitos momentos as UBIs dos hospitales galegos. Ben, nas páxinas seguintes volvo a escribir eu para referirme á catalogación que se fixo dos hórreos de Outes. Vai ser unha serie de 3 entregas, esta primeira, sobre os hórreos de Cando. En esta abordo os hórreos de cantería, os hórreos de pedra, tanto os de cantería como os perpiaños. Na seguinte entrega analizarei os de madeira e mixtos. Na terceira van ser os remates de hórreos, eses adornos que levan os hórreos sobre o tellado, que son moi curiosos. Logo, as páxinas centrais van sempre destinadas á persoa que entrevistamos. En esta ocasión, Manuel Monteagudo, un señor de Cando, natural de Cando, agora vive en Vigo, que despertou de un letargo de 35 anos no que se sumiu por un accidente. Pero o máis insólito, que cando tivo o accidente e quedou en estado catatónico, era mariñeiro, o accidente sufriu no mar. Cando despertou como escritor. E non como un escritor aficionado ou calqueira, senón como un prolífico poeta. Como podedes ver deste tocho, máis de 500 poemas que ven de publicar.
As páxinas 22 e 23 encargámoslas a Pili San Pedro, que fora directora do Colexio de Serra e despois do Instituto Poetañón, para que nos falara de esa personalidade que é un fito no camiño da igualdade da muller co home, que é Concepción Arenal, que foi Concepción Arenal. De feminismo tamén nos fala na páxina seguinte unha nova colaboradora, Sara Outeiral, pero aquí desde unha perspectiva personal, como persona que sufriu a violencia machista. A páxina seguinte é de opinión. Aí van as fotos de denuncia, así non, así tampouco, pero por unha vez hai, como, digamos, un voto de confianza para o novo goberno municipal. Hai unha foto aí de así sí, así está ben que se fan as cousas. Claro que isto pode parecer un espellismo, porque ao lado, na columna que vai ao lado, Lusco e Fusco danlle brasa ás autoridades municipais actuais a conta do tanatorio. Síguenlle unha páxina de foto antiga donde Xastre, que é, seguramente se sabedes, un dos heterónimos do noso director, comenta unha foto de un señor cun neno camiñando por unha das entradas de Outes antano arboradas, filas de árboles dun lado e do outro, e ningún coche á redonda, como se fose a foto actual de rúas baldeiras por culpa do illamento que estamos sometidos. Debaixo, Santi Nieto comenta unha foto de unhas señoras de Buel apañando patatas no ano 1971, un labor en extinción, donde os instrumentos rudimentarios deron paso aos tractores e ese labor colectivo solidario prácticamente xa desapareceu. Na página seguinte, de gastronomía, o noso director, que agora volve a escribir como Xosé Manuel Vázquez, danos unha receta de unha tarta, e Berta Nieto de bacalao. As páxinas 28 e 29 escribe Ramón Blanco, un dos membros do Consello de Redacción, que normalmente escribe a sección de Os Papéis de Añón, e esa tamén, ao final, como sempre. Pero aquí quixo referirse ao destrozo que as autoridades municipais, tanto o anterior goberno como o actual, o destrozo que levaron a cabo, están levando a cabo, na Praza de Galicia. E para completar a páxina, o propio Ramón Blanco recorreu a algunhas das súas alumnas de Muros para que nos escribiran algúns pequenos relatos en estas páxinas. A seguinte son unhas coplas romanceadas, un texto en verso de mediados do século pasado, un episodio cómico que tivo lugar en Tarás. Salen por aí personaxes que eu coñecí, xa fai moitos anos, xa poucos deles quedan con vida. Na página seguinte vai un artigo sobre o nome de Galicia, que o autor, que Xulio Dieguez, profesor da Universidade de Santiago, cree que debe ser Galiza. O texto mandónolo
Xosé Carlos González Fañón, que máis para diante volve a escribir tamén. Nas páxinas 32 e 33, Ramón Blanco fai unha semblanza da personalidade a quen este ano se dedica o Día das Letras Galegas, o profesor Ricardo Carballo Calero, unha personalidade a quen se lle denegou durante moitos anos, moitísimos anos, o recoñecemento. E, cando por fin a Real Academia Galega o acepta como propón como personalidade a homenaxear, ben esta peste que impide que o homenaxeado reciba o tratamento debido, sobre todo nos ambientes escolares, que é onde se debe promocionar o galego, a literatura galega, os escritores galegos. Moito me temo que vai ser de novo víctima da maldición que o persegue xa desde mozo, desde que foi represaliado polo franquismo acabado a guerra. Síguenlle máis páxinas literarias. Na 34, un dos nosos colaboradores, Eloi Orbella, pon 2 relatos acompañados de gravados de Xosé Poldras. E para a páxina seguinte volveu Ramón Blanco a pedir a colaboración, conseguir a colaboración de novas colaboradoras, vale a redundancia. Novas no doble sentido da palabra, que escriben por primeira vez aquí e que son mozas aínda. Todas elas son alumnas de secundaria do instituto. Completa esta páxina un poema de Manuel López, un poeta noias, que en outras ocasións escribiu para nós. Logo veñen 2 páxinas de deportes, a cargo deste Xosé Carlos González Fañón, que vos mencionei antes, que quixo escribir sobre 50 anos de unha final do Mundial de Fútbol histórica. Para el, a mellor das que tiveron lugar hasta ahora, entre Brasil e Italia no Mundial de México de 1970. Quédanos, ainda un par de páxinas, unha para referirse Lidia Vicente I e Ramón Blanco despois a lecturas recomendadas. Lidia Vicente fala do libro Xangai a Barcelona, de Amador Castro, e Ramón Blanco dunha nova edición de Eroski Paraíso a cargo do grupo de teatro Chapelle. E, xa para acabar, o propio Ramón Blanco nos seus papéis gañón, donde ven dando conta da actividade do noso máis enlleiro poeta, máis ilustre personaxe de Outes. En esta ocasión, en relación á súa colaboración, a súa relación con os masóns galegos, portugueses, españois. Ben, eu non quero acabar sin mostrar orgullo meu e máis de todos que facemos esta revista por publicar este número e chegar puntualmente á nosa cita cos lectores, a pesar da crise que estamos sufrindo. Creo que a superaremos, como superamos a do 2008. Delas saliremos, espero, teño esa esperanza, esa confianza, máis fortes. Quero vos mandar un mensaxe de ánimo, así que forza Outes, forza Galicia.